Oye, qué gusto da estar aquí Estase ben, fora, con este sol, con esta brisa. Estase Pero, que facemos aquí, Adri? Ai, María, toma. Porque eu encantada, Tece un pouquiño, reláxate, goza da tarde que está a clarear, mira para aí, que cousa bonita. Pero eu que me perdoe miña nai, pero que ela é moi fan disto, pero eu non teño ni idea, de No, eu tecer. tampouco, mira para aquí, estou facendo todo, estou facendo fío que dá, isto é terrible, é terrible. Madriña, mi Pero madriña. sabes por que estamos tecendo hoxe? Non gustaría sabelo. Porque cada ano, o segundo sábado de xuño, é dicir, hoxe, celébrase o Día Internacional de Tecer en Público. Como te quedas? O que estamos Que facendo, específico, non? De En tecer público. en público. Ah, Sí, señora. fíxate. E a Mercería La Crisálida da Coruña quixo celebrar este día por todo o alto e xuntou a máis de 100 persoas para tecer xuntas en Fíxate. plena rúa. Mira. E sabes quen estivo ali? Eu non, porque fíxate. Non, nin eu tampouco. A nosa compañeira Ere, imos ver que tal lle foi. E ti dalle. Nun mundo acelerado e digital, a cidade de A Coruña dalle hoxe a pausa o reloxo para darlle paso á creatividade coas mans. Máis de 400 corazóns chegados de todas as partes do mundo e máis de 100 persoas tecendo a vez. Como xorde esta iniciativa de poñer corazóns de punto no medio da rúa? Bueno, a excusa perfecta era celebrar o Día Mundial de Tecer en Público, e entón convocamos a nivel mundial, como temos tanto tirón nas redes, para que mandaran corazóns pois de todas as partes do mundo, baixo o hashtag de Tecer salvou o meu corazón. Ti, Lucía, es diseñadora de calceta. Yo diseño las prendas, desarrollo todo el patrón, que son las instrucciones así para que te hagas una idea de pues cómo montar el mueble de IKEA, pues soy la que diseña el mueble de IKEA y las instrucciones para que te lo construyas. Que supón para ti esta afección? Para mí supón moitísimo, dame calma na miña vida, dame pensar nesto, no que estou facendo e que non vaya a miña cabeza por donde quere. Acostumado a facelo na casa, isto de facelo en público, que che A parece? primeira vez. É como que saindo do armario hoxe. Dábame moita vergonza. Por qué? Porque, non sei, cousas da cultura. Son unha persona maior, vivín unha época distinta. Cando era neno estas cousas pues, te señalaban. Xa facía isto de neno, pero botei moitos anos sen facer nada. E xa de maior, hai 20 anos, comecei a facelo outra vez, pero en público nunca o fixera. Dábame vergonza. Cantos anos levas ti con Dous. isto? E que foi o que che animou a ti a calcetar? Deixar a tesis doutoral. Ben. Pero terminada ou sin terminar? No, sin terminar, eu mandei no a Freire Espárragos. Sabes que pasa, Milagros? Que a miña avoa ensinoume a facer isto, pero que eu non teño paciencia, porque cando repartiron paciencia eu non estaba. Como hai que facer? Ahora mete la aguja Aquí. izquierda na dereita, sí. Ai, non me dan as E mans. o pasas para baixo. E ahora? E ahora pasas este para lá. Ahora solto desta cuya, da izquierda. Desta? Da izquierda. Así. Sóltalo de la... Así. Ah, xa lle pillei o truco. Xa sabes Que calcetar. grande. Moi ben, Milagros, Venga. moitísimas gracias. Ves, estupendo. Gústame moitísimo. Xa me ensinarás como queda o final, vale? Vale, muy bien. Gracias, moi amable. Éxito. Éxito, iso é moi